Párrafos da Louvanza do Viño do Ribeiro que fai Ricardo Carballo Calero o 30 de abril de 1980 como pregoeiro da feira do Viño do Ribeiro daquel ano. O Viño do Ribeiro de Avia, o rei dos viños galegos, ten xustamente unha magnífica proxección literaria. Cita un Rosalía moitas veces, cantou no expresamente un poeta ribeirán, Eladio Rodríguez González. Mas as citas superiormente expresivas, as páxinas en maior medida axeitadas, témonas de procurar en Otero Pedrallo. Conxenial na súa opulenta imaxinación ornamental de grande escritor barroco, gozador de neno nos recantos da Ancosta do Canedo, da cromática das viñas outónicas, en que o sol alapella faíscas semellantes ás que soben e baixan polos manzos dos calcos de Ribada. Conxenial, digo, na súa xenerosa condición de tecedor de grinaldas de topos con a riqueza de acios, con a benzón de pámpanos, con a convulsón laocónica de sarmentos e varas que na fastosa ribeira do Avia cristalino, baixo a esculca da atalaya de Penacorneira, campa na mañá loira que alumia o faiscante sol de abril. O viño do Ribeiro, o viño galego, como a lingua galega, está ameaçado de cote por poderosas competencias. Non pode viver senón luita teimosamente por sobreviver. O noso viño, a nosa fala, necesitan en primeiro termo ser auténticos, ser eles mesmos, rexeitar enérxicamente toda adulteración, a presentarse puros no concerto dos viños e das linguas. A primavera estende o seu manto sobre a ribeira do Avia. O xubiloso coro dos viños que os colleiteiros nos ofrecen cantan as cores dos diversos embotellados. É un canto de esperanza. Sobre o verde da terra ribeirana, a mañá se alzará o sol. E será como unha fervente cunca de alegre treixadura que, transbordando o barro que a contén, derramará os seus rayos de luz sobre esta terra.